En total, o alumnado este ano son... Onte pola tarde, a dirección do IES Lama das Quendas de Chantada mantiña unha reunión cos pais dos alumnos co obxectivo de presentarlles o novo curso escolar deste centro público de ensino chantadino. A función que ten é presentarlles o novo curso escolar, sobre todo na ESO, que é a etapa obligatoria, e tamén aos nenos de primeiro de ESO, os pais que escolarizan os nenos en primeiro de ESO, claro, están por primeira vez neste centro, veñen dos centros de primaria, entón, bueno, pues hai algún cambio no que é no funcionamento do centro, e o que pretendemos que a reunión de onte é mostrarlles como funciona este centro, cando un rapaz ten que ausentarse porque está enfermo ou ten que facer un viaxe cos pais, como teñen que proceder para justificar a falta, e así informarlles tamén do número de avaliacións que temos, como se informa aos pais dos resultados académicos que van tendo os seus fillos. Os que máis se lles incidiu na reunión de onte foi os pais que teñen fillos por primeira vez neste centro, non só polas normas do mesmo, senón tamén pola idade dos alumnos, a cal se considera un pouco máis difícil para toda a comunidade educativa. Os nosos alumnos están nunha etapa da súa vida que é a adolescencia, a pubertade, e que hai nenos que entran a saco nesa etapa e que, claro, empezan a mentir un pouquiño e, bueno, non é sempre, pero sí, de vez en cando nos atopamos con algún neno que falsifica algún boletín de notas, ou xa non é a primeira vez que no mes de setembro pois os pais pensan que teñen o fillo matriculado en terceiro de ESO e descubren que ten que repetir segundo, e son situacións desagradables, e tanto para as familias como para nós. Por iso, dende o centro queren involucrar a todos na tarefa de educar, xa que sen as familias o traballo é máis difícil. E animalos aos pais que veñan ao centro, que nos transmitan as súas inquedanzas, que nos transmitan pois algún problema que podan ter os seus fillos que repercuta no rendemento académico para intentar solucionalo. Sendo así a única maneira de que ninguén leve sobresaltos durante o curso. Este centro imparte a ESO, o bacharelato, a ESA para maiores de 18 anos, o PCPI para alumnos que non acadaron a titulación da ESO, así como o CUALE para o estudio de idiomas.